Estas placas son o recoñecemento a toda unha vida de traballo, a destes traballadores da Deputación Provincial que se xubilan este ano. A Deputación agasallounos nun acto organizado para festexar a celebración do Día de Santa Rita, a padroa dos empregados públicos. Desarrollan un labor importante e eu agradecerlo obviamente neste día do seu patrón. A labor dos funcionarios é que nos fai un pouco máis fácil a vida todos os días aos cidadáns e nese aspecto eu agradecido e contento de celebrar hoxe con eles o seu día. Sempre tuve o concepto de que era unha servidora pública. Eso non olvidei nunca, e é o que lle digo sempre a calquera compañeiro. Non somos os servidores públicos, non temos ninguna capacidade de decisión, pero temos moito que informar, moito que dicir aos cidadanos. Nove traballadores, algúns deles representados por familiares ou amigos, recibiron a homenaxe da Deputación e dos seus compañeiros. Foi un acto de gratitude polo seu traballo e pola súa adicación durante anos á Deputación Provincial e aos cidadáns, os que serve esta Administración Pública. En total foron, para ser exactos, 41 anos, 9 meses e 19 días. Empecé no servicio de conserjería, despois pasé a expropiacións e despois rematei en Rexistro General. 39 años y 22 días en informática, últimamente en informática. Bueno, últimamente no, casi 30 años llevaba en informática. Para os protagonistas do acto, coa xubilación, ábrese unha nova etapa vital, tamén chea de proxectos. Yo creo que teníamos que jubilarnos en lugar de a los 65 a los 56, para que nos den un poco de tiempo para vivirlo. Pero bien, todo perfecto. Creo que é unha etapa que terminou e que merece a pena, si Dios da salud, vivir. Que a vida é moi corta. A mí me parece sempre que ainda é onte, cando entrei aquí, ainda me parece que son nova, xa son maior. As actividades coas que o persoal da Deputación Provincial festexou a Santa Rita tamén incluíron un xantar de confraternidade.